Dende hai 20 anos, o Hospital do Salnés é un centro IAN, o que é o mesmo un hospital que atende as directrices da Iniciativa pola Humanización da Asistencia ao Nacemento que impulsa a Organización Mundial da Saúde e UNICEF. 2 décadas despois, esta mañá tivo lugar o acto de reacreditación deste distintivo que certifica o compromiso do hospital coa asistencia humanizada ao nacemento e á lactancia. A través de la humanización de la asistencia a los recién nacidos y sus familias, se pretende algo tan elemental y a la vez tan beneficioso para la sociedad como es la adopción de prácticas que protejan, promuevan y apoyen el parto humanizado y la lactancia materna desde el nacimiento. Por ello, se hacen necesarios compromisos como los que están detrás de la Iniciativa para la Humanización de la Asistencia al Nacimiento e a la lactancia. O acto asistivo a parte do equipo humano implicado no proxecto, tamén os conselleiros de Sanidade e Política Social. Ambos puxeron en valor o compromiso dos profesionais do centro que garanten que todas as nais e os seus fillos reciban o apoio necesario para iniciar e manter a lactancia materna con éxito. Felicitar a todos os profesionais que forman parte deste hospital público e tamén de toda a área sanitaria, sobre todo felicitalos porque este hospital se reacredita como un hospital amigo da infancia e o fai ademais da man dunha entidade que é unha referencia non solamente en Galicia, en España, senón en Europa, como é UNICEF. Fabiola García e Antonio Gómez Camaño aproveitaron tamén para visitar a área materno-infantil do hospital para dar conta das novidades da cesta benvida da Xunta, coa ampliación do calendario vacinal e o cribado neonatal. O novo modelo incorpora a carpeta Cóidate, Cóidame, máis práctica e que incide na prevención e no diagnóstico temperá de posibles enfermidades, incorporando o material axeitado para facelo cribado. Cribado neonatal, como todos sabedes, temos o cribado mellor de España neste momento, con 51 patoloxías, 37 que son patoloxías primarias e 14 que son patoloxías secundarias, un cribado que se leva facendo xa desde o ano 2000, un cribado que ha permitido cribar, vaga redundancia, a cerca xa de medio millón de nenos e que ha permitido detectar 705 enfermedades que podemos considerar raras, ¿no? Este pequeno, que se chama Pablo, converteuse nun dos primeiros pacientes do Sergas en recibir esta nova cesta benvida.